Hoxe acércome a un territorio que admiro moito, o concello de Muiños. Veño a aprender dunha muller que viviu da morte, dun mestre xubilado retornado para a aldea e dun contrabandista legal. E eu para que quero os cartos? Home, os cartos eu que sei. O mundo morre polos cartos. Bueno, o que hai é que sabelos guardar. Pa cando non hai. Porque hai moita xente que non sabe administrar. E os meus abuelos e os meus pais dicían que un día que se pode botar o pé fora da manta, pero outro día hai que metelo dentro. De que ano eres? Non te estou dicindo, xa por dixen o 35, en febreiro apuntaron en marzo, ti fíxate. Ainda ter que pagar un mermar de cando estaba traballando. Me cago en San Periquitín del Bote. Pero dices que os cartos dá igual, e agora me dices que tu vais que Bueno, pero xa que che contesto, que non se pode botar o pé fora da manta. Isto dicía a miña abueliña. Un día podes gastar un pouco máis, pero logo despois hai que empezar a forrar. Porque senón... E sabes que me contou a min un día un señor? E díxome, os cartos eche como a auga do mar. Cando ter sede, si bebes a auga do mar, que pasa, Benita? Que cada vez ter máis sede, porque é salada. E dicen que o diñeiro, quanto máis tes, máis queres. Bueno, non é todo o mundo igual. Non hai xente que se conforma. Eu sempre me conformei co meu. Non andar roubando. Tuve moito roubo, meu neno, no meu traballo, e foi enterro non mos pagar. Sí. Eu teño algo de fame. Pois ala, vou buscar o pan. Vou buscar o pan. Ai, meu neno. Que istes que me veñen a gravar parece que ten fame, que queren comer un chourizo. Entonces, reina... E tú sempre tes a porta aberta para todo o mundo, Hombre, verdad, Beni? sí. Moi ben, espera, cariño, espera. Mira. Sobra isto. Mira, nena, isto foi o que me educaron meus pais. Moi ben. Entonces, pois eu quero seguir morrendo desta maneira. Moi ben, nena. Eu que sei o que lle contarei. Ai, que historietas lle vou a contar. Madre, pero cando me vexades na televisión. E cando usaste? Ai. Pero será posible, Dios mío. Ai, mamá, estou nerviosísima. Bueno, te poña nerviosa que tú xa tes saído máis veces. Bueno, e onde está o meu neniño? Mira, eu teño fame, se te parece... Pois sí, pois vamos comer o chourizo. Vamos comer o chourizo. Chao. Como estás? Bueno, meu neno, velliña, pero si teño cabeciña para non fazer sofrer os meus fillos. Para min, sempre pensando nos demais esta eu nos meus fillos, si, non nos fazer sofrer. Por que as nosas nais, as nosas boas, mulleres como a ti sempre, agora me acabas de dicir, ai, eu quero estar ben para non facer os meus... Sofrer. Para non facer sofrer os meus fillos. E digo eu... É que estén na súa vida tranquilos. É que, mira... E cando pensas en ti? Bueno, eu non penso, corazón. Porque, mira, eu ao meu marido, quería tanto, de 15 anos o conocín, nunha Santa Mariña de Cados, fomos á festa, paseando, como se foi antes, e ele estaba así nun quiosquiño, tomando con outros amigos unha copiña de licor café, e vai veme tocar a boca co licor café. Naquela época. Que atrevido. Pero eu dixenlle, ai, pero tú queres que eu che sepa os teus secretos? E aí enzarzámonos, meu rei, empezamos. Xa nese día? Ese día. E tú cantos anos tiñas? Tería 14 ou 15. E ele fai 5 anos que morreu?
Sí, vai faer pa julio. Estarme dicindo que estuvestes casi 70 anos. Sí, xuntos. Sí, casámonos aos 50 de segunda vez, que faltabanlle, non sei, si 4, bueno, 4, porque ele en ano novo naceu, para 90 anos. Un tumorciño que lle apareceu no pulmón. Meu rei. Dicía Machicha, aos médicos que o había que levar por Ense, pero eu non quise, meus nenos. Eu dormín con il, estuve con il na cama e ao pé dil hasta o último momento de suspirar. Dixen a Chicha, non, eu non vou por Ense co meu José. Dicirlle ao médico que o que lle teña que dar para que este tranquilo e que mo dé, que eu llo dou. Estaba o José Manuel na cama e sobre as 7 da mañá empezou a respirar un pouco forte. E chamei, neno, ven, que non sei que pasa co teu pai. Falleceu. Mira, vouche contar unha frase da miña abueliña. Unha vez o meu Vázquez colleu a chave dunha habitación onde dormíamos e foi para o café, que había un bar aí esa casa que está cerrada arriba. Entonces eu quería ir a acostar, pero non tiña chave para ir para a habitación. E para ir para a cama da miña irmá, tiña medo que o papá me dicía, nena, que pasa? Que pasa para vir para aquí? Entonces fun para a casa que os meus pais vivían nesa Pazuela, ali abaixo, nos Bullos chamase. Entonces fun para o banco da cociña e choraba. E a miña abueliña levantouse e díxome, nena, para de chorar. Pero eu siga chorando. Entonces díxome, tú recordas que algún boi for hornear por o Becerro á feira de Porqueirós? Pero as vaquiñas escapanse moitas que as temos que ir buscar. Me dixía a miña abueliña, a mamá Benita, a mãe do papá, que inteligentes de personas, verdad? Eu vivín da morte e traballando moi duro, noite con as nevadas, meus nenos, que agora non parece que o tempo non está tan bravo. Traballei muchísimos anos, meu neno, moitos. E como é que viviches da morte? Bueno, pois nada, traballando, e ás veces ganando unha pesitiña e outras veces perdéndoa. Cando me chamaban para fazer un funeral e non me pagaban, portugués, que entre Lobios e Portugal. Era cando fomos, o Guardia Civil tiña a pistola no bolsillo, matou Sil, tiña o coche, tiña uns cartos, pero apareceu ali unha muller e deixaronlle levar os cartos e o coche, logo despois non supemos onde poder acudir e tuven que me quedar co morto. 3 días ou non sei canto, ou 4, hasta que a xusticia de Bande me deu orden de enterralo nun ponteón que nos deixaron en Lobios, que cando fixaron o embalse fixaron uns nichos por así, e o metemos ali. Ai, sabes? E outros, eiquí, e Mugueimes, e Maús de Salas, bueno, moitas cousas pasei. Estuveche 4 días co morto? Sí, 2 ou 3 días, sí. E non saber que foi, ir o meu marido a xulgado a Banda, a ver o que nos decidían, a ver, sí, meu neno, sí. Non te calculas, non te das idea o que esta parva fixo. O que esta parva fixo, sí. O meu pai, que ainda non se acabou todo, tiña tantísimos amigos, neneciño, e antes os traballos do campo xuntábanse amigos, unhos da Villeira, unhos de Muiños, do Agrelo, xuntábanse. A veciñanza de antes, non? Che vou contar, eu iban segar o centeo ou erva seca po papá, despois, iban de casa en casa. Faían eses traballos fortes, faíanos así, xuntándose con os amigos. Os domingos viñan, baixaban pa Mugueimes, escotaban, que non cobraban subsidio, meus nenos, por un litriño de viño, unha peciña de pan, e ao mellor roubaba un chourizo,
na casa, porque pechábanos, porque non se podía comer só nos traballos, non era como ahora que se ten tirados a comida. Naquela casa de baixo, o lume, cortaban unha rodaxiña, bebían por un vasiño aquela gotiña de viño que escotaban polete, e eran felices, ou asaban unhas castañas. E eran felices. Está claro que pasar unhas horas contigo na túa cociña lévate a ver o mundo con outros ollos. Que bonita é a rúa. A túa faciana lévame aos regos na terra, a pel dos castiñeiros, a verdade que ten o noso rural e que sempre debemos levar por bandeira. Celso, como estás? Bueno, vou tirando. Que gran frase, vou tirando. Vou tirando, exactamente. Cos meus 88 88? vou a cumplir o día 15. Por non nos aparentes, Non. pero xa están no corpo. Sí, non. Desgraciadamente non pasou ningún, quedaron todos. E como foi a túa vida? Pois a miña vida, dando clases desde os 20 e tantos anos. Fuches mestre? Sí, Ah. estuve no País Vasco, estuve bueno, por aquí anduve nas millores vilas de Galicia 6 anos. Andando a pé, claro, 10 kilómetros, 15. E de que dabas clases? En principio de todo. Despois dei clases de galego, Ajá. algo de inglés que xa se me olvidou prácticamente, pero, bueno, xa despois xa dei na segunda etapa. Bueno, estuve xa digo, no País Vasco, despois estuve en Fompravigo, estuve en Vigo, hasta que me jubilei. E logo, pois, A vivir. empecé a vir cada vez máis para o pueblo hasta que me asentei aquí. Que ten o teu pueblo que te fai estar nel? Pois hai un grupo de xente Maja. que nos levamos bastante ben, e que facemos merendolas, tomamos os viños, Eso que non falta. e salimos de vez en cuando, vamos a Portugal. E como ves a vida de agora? Bueno, a vida de agora cambiou bastante, é dicir, ten o seu encanto, pero antes había outro ambiente diferente. Bueno, tamén aquí neste municipio chegamos a ser 4.000 e pico habitantes. En Bugueimes, por exemplo, había 6 ou 7 cafeterías e tiendas e tal. Ahora hai 1,5 por aí, o sea que... Pero bueno, é distinta, unha forma distinta de vida, e hai máis é dicir, hai máis produtos, hai máis... Unha forma distinta de vivir. moi distinta, moi diferente, o sea que cambiou moito. Esta chamase en general o Poldrado. Esta zona? Sí, o Poldrado porque era o paso que había aí, que había un puente. E bueno, e ali chamase a Rola, pero en general é o Poldrado. E por aquí está o albergue. O albergue é ese. Este é un centro de interpretación. Como dicía un pai ao fillo, o fillo que se levaba 6 meses xa fora da casa, e xa falaba o castellano, e chegou e dixo, e isto que é? E dillo, pai, písalle o rabo. E pisouno, claro, ao pisalo, pegoulle o mango no fuciño, e dixo, carallo, pro engafo. O sea que, sí, pero efectivamente, moitas rapaces xa non o conocen. E máis aquí chamas a cualquera para facer algunha labor na huerta ou eso,
Si é de cavar xa non queren saber nada. Escapamos da terra. Nada, sí. Pero en xeral en todos os Trae sitios. un tractor, pero eu o sacho non funciona, o sea que... Pois eu vouche ser sincero, Celso. Eu non escapo da terra, pero de sacho tampouco che son moito. Iso sí, cando queiras imos botarlle unhas parrafadas á taberna, cos teus amigos, e de paso, como xa estamos alí, pois mollamos un pouquiño a palleta. Ai, que poucas ganas teño de traballar. Pois do traballo é do que se vive. Pero zapateaste no sofá, boa, deixate de hostias. Eu unha tarde zapateado no sofá, gano vida. Hai quen gana máis deitado que outros traballando. Ai, tamén che digo, hai algúns que traballan para outros. Hai un refrán que di que o que moito traballo, máis traballo quema. Tes Máis razón. traballado quema. Usted xa está jubilada? Eu sí. Eu tamén, quédame 2 anos. Bah, Que? podes estar jubilado, pero jubilado. Hai moito que se fai pasar por parvo e jubilano. Ah, eso sí, agora dime a verdade. Quantos hai? Sí, Moitos. E os que haberá ainda. Bo, ouve. Sí, o mundo está perdido. sí. Sí, home. O mundo vese mellor sentado que de pé. Bueno, Ai, ás veces nin por eso. Ah, Se te sentas aí, No. se te sentas aí dentro dunha casa e non sabes o camiño que ves. Ai, carai. Novos, que o son. Pero os novos de antes non tivemos a vida dos de agora. Por qué? Porque te digo, non había flux. Como? Perdón? Non había flux, non había dinheiro. Ah, flux. Joder. Sabes, Bo, neno. sabes como tiña que fazer eu para ter un peso? E comezaron a andar aquí pondo os pinos no mundo. Ganábanse 5 pesos. Pero había que fazer 30 buratos que tiñan 50 por 50 por 50 de fondo. Cúbica é ese burato, para plantar un piñeiro. Entón eu veía, digo, non, vos ides ganar 5 pesos. Eu dormir non vou dormir, pero tiño que buscar, e baturei 20 kilos de café ás costas hasta xarmeade. Ganaba un peso en kilo, e eran 20 pesos. Sabía que estudiaba así, escapar, só tiña que escapar dos guardias españoles, que os portugueses non me sacaban. Joder. Os comerciantes de Turei garantizaban o café hasta a fronteira. Hasta a fronteira era libre. Entón fuches contrabandista? Bastantes anos. Carallo. Pero o bicho, Foi contrabandista. pero contrabandista legal. Perdón? Contrabandista legal. había moito. Explícame eso. Como na mesma frase contrabandista é legal? Porque, vamos a ver, Vamos a ver. hai contrabandistas que din que son ladrón. Sí. Pero eu nada, eu, o meu era o meu e o que non era meu non me interesaba. E como foi a súa infancia? Pois, na miña infancia, na mocedade bailaba, cantaba, agora non vellan para nada.
Pero antes, para bailar cunha moza como este naquel momento había que pedirlle permiso ao seu pai, non? Que va. Ían os mozos quitar as mozas a bailar. Pero non é como ahora. Agora non, pero tamén non son eu das de agora. Claro. Xa no meu tempo non había fiadeiro, que era pequena, había fiadeiro. Aquí, Non sei. aquí é o fiadeiro. Bailar. Ah, e chamaban o fiadeiro. Eu acordo ele no cural da María, Sí. ele no Toucedo. E aí, que me acordo que era pequena, e eu, claro, ainda non bailaba. Pero armaron xogo do Correa. E o Manuel da tía Hortensia en paz existía, como era da familia, antes de armar xogo do Correo, metoume entre as pernas dile. Primeiro mandábame para fora, pero eu non fun. Non fun, agarrou e metoume entre as pernas, pois toca xa a Correa. Pois corrías dile da cintura. E despois berreaba. E eu estaba entre as pernas do home. E dicíame, cálate, que son eu. Hasta que tiña un candil así de colgar. Antes non había luz. Como cambiou a historia. Sí. Mais que cambiar, cambiástela. Adiós, nenillos, que vos vaya ben. Iranos ben sempre cando non vos esquezamos nunca, e mentres estedes con nós, todos os días vos demos as grazas. Pois iso, grazas polo chourizo, grazas por esa retranca maestra, grazas por esas arrugas, grazas por todo, por cuidar do noso como o facedes, por darnos ese cariño e esa paixón que sempre levades, e sobre todo, por pensar máis nos outros que en vós mesmos. Quérese vos ben, deica logo a rieiros.